O quentamento global é real. Hoxe, na comunidade científica non hai dúbidas sobre a existencia deste fenómeno, nin sobre o papel que representa o ser humano na súa aparición. E se ben a todos nos afecta e afectará, e todos somos en maior ou menor medida responsables da situación, é moi inxusto supoñer que todos somos igual de culpables. Facendo un percorrido polo mundo e polos nosos propios países, é posible obter unha perspectiva máis completa de quen é máis culpable e quen sairá peor parado do cambio climático. Cando pensamos na imaxe do cambio climático, o habitual é que se nos veñan á mente columnas de fume negro emerxendo das chimineas de algunha fábrica. E hoxe por hoxe, o país ao que máis se asocia esta idea de contaminación é a China. Actualmente, o xigante asiático emite moito máis CO2 que calquera outro país da Terra, e o seu desenvolvemento ata a actualidade estivo moi baseado na queima de carbón, o cal levou á emisión de enormes cantidades de gases de efecto invernadoiro. A pesar de todo isto, cargar con toda a culpabilidade a un único país, e máis a un estranxeiro, é moi cómodo dende o noso punto de vista. Para ser máis conscientes da nosa responsabilidade, é interesante propor outras perspectivas. A responsabilidade de países como a India e a China non destaca da mesma maneira se usamos outras medidas, como por exemplo a de emisións per cápita, en lugar da do conxunto do país. Así, comprobaremos que o chinés medio emite aproximadamente o mesmo que o español medio. Os líderes nos rankings de emisión por habitante son os países petroleiros de Arabia, seguidos das economías desenvolvidas, como Australia, Canadá ou os Estados Unidos. Outra perspectiva necesaria é a das emisións totais de CO2, pois canto antes comezar un país a industrializarse, maior será a cantidade de CO2 acumulado na atmósfera provinte del. Desta maneira, podemos ver como os países recentemente industrializados ou en proceso de industrializarse non son tan culpables como aqueles que encabezaron a revolución industrial durante os séculos XVIII e XIX. Ao respecto disto, o campión absoluto son os Estados Unidos, responsables da emisión de máis do 50% do dióxido de carbono que se acumula sobre a Terra. E non é só isto. O certo é que algúns países que están vivindo agora a súa industrialización están sendo máis conscientes da súa responsabilidade que aos das áreas que se desenvolveron nos últimos séculos. Etiopía, por exemplo, dedicou un gran esforzo o pasado 2019 á reforestación do seu territorio, acaparando as portadas de todo o mundo. Tamén a China, que ocupa o primeiro posto en canto a emisións a día de hoxe, alega que busca pasar directamente do uso de carbón a enerxías renovables. Tamén eles están levando a cabo un proxecto de reforestación que pasará a cobertura forestal do país do 22% onde está hoxe ao 30% para 2050. Deslocalización. Todos coñecemos esta palabra, mais é fácil esquecerse da enorme importancia deste proceso. Para que un móvil chegue ás nosas mans, as materias primas que o compoñen tiveron que ser minadas do corazón de África, deixando aló a contaminación procedente dunha extracción sen regular, que moitas veces é levada a cabo por traballadores en condicións de escravitude, para logo seren exportadas á China, á India ou ao Vietnam, onde se transformarán no produto final, tamén quedando nestes países a pegada ambiental deste proceso. Nesta cadea, todo o peso humano e ecolóxico da produción recae sobre os máis vulnerables, e todos os resultados enriquecen aos máis ricos. Isto é un triste recordatorio da historia de moitos dos países menos desenvolvidos, que logo de liberarse das ataduras que os unían aos seus señores coloniais, vólvense a topar servindo as necesidades dos países que os explotaron, só que esta vez a través das multinacionais do primeiro mundo. A influencia das metrópoles está moi presente nas súas antigas colonias, só que camuflada por unha serie de complexas relacións económicas e empresariais. En África, Francia mantén o control sobre parte do seu antigo imperio mediante a Francafric, unha zona do centro e oeste de África na que París dita a política económica, e cuxa moeda, o franco CFA, está ligada ao tesouro francés, permitindolle a este país manexar a política monetaria dunha boa parte do continente.
Outro exemplo moi claro é a petroleira holandesa Shell, que herdou as explotacións petrolíferas que tiña o Imperio dos Países Baixos mediante Royal Dutch Petroleum en Indonesia, unha das súas posesións. Situacións semellantes vívense en outros países petroleiros como a Nixeria ou como a Guinea Ecuatorial. Se ben a responsabilidade recae sobre os países máis desenvolvidos, as consecuencias do cambio climático afectan desproporcionadamente aos menos desenvolvidos. Primeiro, porque non teñen os recursos necesarios para facer fronte aos desprazamentos e desastres naturais causados polo quentamento global. E segundo, porque a xeografía destes países ponnos en posicións vulnerables. Moitos deles están preto dos trópicos, onde os climas extremos son máis frecuentes e ocorren máis desastres naturais. Ademais, a poboación vive en áreas moi vulnerables a mudanzas no clima. Se o nivel do mar aumentara soamente 6 metros, cidades como Louisiana ou Miami nos Estados Unidos e os Países Baixos ou Hamburgo e Londres en Europa sufrirían inundacións graves que obrigarían a desplazarse a boa parte da poboación destas zonas. Porén, unha suba dos mesmos metros tería efectos moito máis profundos en outras partes do mundo. O delta do Ganges, onde viven máis de 140 millóns de persoas, quedaría completamente mergullado, como tamén quedarían o Xatalarab ou o delta do Mekong, onde viven 5 e 2,5 millóns de persoas, respectivamente. Fora das desigualdades entre países, a pegada de carbono dos que vivimos no primeiro mundo está íntimamente ligada ao nivel económico. Por exemplo, segundo a Oxfam, o 10% máis rico dos estadounidenses é responsable de máis emisións de CO2 que o restante 90% da poboación. Sen chegar a números tan extremos, o mesmo pasa no resto do mundo desenvolvido. No conxunto do mundo, o 10% máis rico da humanidade é responsable da metade das emisións ligadas ao estilo de vida. Estas cifras axudan a combater a idea perigosa de que somos demasiados, pois a enorme maioría de persoas do mundo contribúen moi pouco á pegada de carbono da humanidade. Entón, que? Que debemos facer? Temos maneira de cambiar algo? Pois sí, sen dúbida. As accións individuais que nos axuden a reducir o noso impacto ambiental son unha mostra de compromiso ético moi importante, pero non podemos quedarnos aí. É o noso deber sinalar a aqueles que teñen maior responsabilidade, e non só iso. Debemos entender o cambio climático como o que é, a gran amenaza dos nosos tempos, algo profundamente relacionado co resto de obstáculos aos que nos enfrentamos como sociedade. O quentamento global non é só a extinción de especies ou a suba do nivel do mar. É a desigualdade, son as migracións e as crises, son as guerras polo petróleo e as mafias do coltán. É o sistema económico e os que se benefician del. É a nosa maneira de producir e de consumir. Só sendo firmes contra todo isto, seremos capaces de enfrontarnos ao cambio climático e asegurar polo camiño un mundo máis xusto.